Fabián e Johnny, que bonito, que privilexio comenzar así esta terceira edición da Gala Solidaria. Moi boas tardes, Ourense, benvidos, benvidas. Estaba saindo cun pouquiño de medo, porque solamente a mí se me ocorre pensar 3 minutos antes de sair á escena que dá certo reparo e pánico poñerse diante deste gran público. Pero a verdade é que agora aquí, situada, enchoupándome desta perspectiva privilexiada que me dá o estar en riba do escenario, doume conta de que o traballo máis importante e tamén máis difícil desta tarde xa está feito, como a quen di. E fixéstelo todas e todos vos, Ourense, enchestes de solidariedade o Auditorio Municipal. Moitísimas gracias, de corazón. Gracias. Agora que xa rompemos o xeo para ir entrando en calor, para coller confianza, preséntome. Eu son Tamara Pérez e ireivos narrando todo o que vai acontecendo ao longo desta terceira edición da Gala Solidaria por eles TEA. Vai haber moitísima música. Esta primeira actuación que houbo foi solamente un aperitivo e unha declaración de intencións do que vai acontecer ao longo dos próximos minutos. Actuacións de grandes artistas, agasallos, sorpresas e todo iso coa emoción por bandeira. E sabedes por que isto é posible? Porque esta terceira edición solidaria
É unha realidade, bueno, pois gracias ao traballo que durante tantos meses levaron tres persoas que teño que mencionar, que son María Dolores Losada e Rebeca Iglesias, vicepresidenta e vocal respectivamente da Asociación Por el Estea, e Marta Bravo, a directora do estudio Repenica, que me consta que estarán moi nerviosas porque foi moitísimo traballo que levaron, así que, por favor, vamos a dar un aplauso este agarimo, para que sepan que realmente agradecemos todo o que hicieron ao longo desta semana. E hoxe sí, toca falar de autismo, achegaremos información e, sobre todo, aproveitaremos este espacio para derribar eses mitos e barreiras que xorden en torno a este termo. E todo o que podemos facer, esos pequenos graos de area que podemos facer toda a sociedade, non? Para practicar esa inclusión tan necesaria. Nós, por exemplo, o que fixemos foi no hall da entrada habilitar unha zona de descanso para todas aquelas persoas que precisen sair, que precisen desconectar ou que se sintan por un momento abrumados con todos os estímulos que vayan acontecendo en riba do escenario, para que saian o tempo que o precisen e se incorporen ao espectáculo cando consideren oportuno. E agora, se vos parece, comezamos con esta proxección que nos prepararon dende a Asociación Por el Estea, para que o disfrutedes. E novamente, Ourense, moitísimas gracias por estar aquí. Sexan benvidos e benvidas. Gracias. Tengo miedo de que no sea el momento de arrepentirme y de que todo salga mal. Por el Estea naceu en 2018. Na nosa asociación, as familias de persoas autistas atopan un lugar onde compartir experiencias, dúbidas, medos e, sobre todo, esperanzas. Levamos a cabo terapias e actividades que atenden ás necesidades dos nosos fillos. Pero facemos moito máis. Traballamos en espazos educativos, colaboramos cos servizos de saúde, organizamos formacións e sensibilizacións, e tamén algúns eventos solidarios. Esta é a nosa terceira gala solidaria. Ten como objetivo celebrar o Día Mundial do Autismo, dar a coñecer o autismo, as súas infinitas realidades. Pero tamén queremos contar con vos para construir xuntos unha sociedade na que os nosos fillos e fillas se sintan aceptados e valorados. Animádevos a coñecernos. Tengo miedo de no estar a la altura, pero con tanto miedo no se puede caminar. Siento haber esperado tanto, nunca quise cagarla y la cagué por esperar. He pensado tanto y sigo siendo igual. He cambiado el prisma y quiero jugar. Si fueras alto avisar, que no quiero caer. Tengo miedo a las alturas, no me quiero perder. Si fueras alto avisar,
Moitísimos parabéns. ¡Qué maravilla! Isto sí que comezar forte e con moi boa enerxía. Aí estábamos dando palmas, estábamos cantando, estábamos bailando. Eu xa sei que estades todos moi cómodos, moi cómodas nas butacas, pero se en algún momento queredes cantar, vos queredes levantar, saltar, bailar, sentidevos libres, que estamos como en familia. Queremos presentar a estes musicazos, a este elenco de músicos que hoxe se reuniron aquí de xeito altruista para acompañar a todos os alumnos da Escola Repenica que van a cantar aquí, a todos os cantantes e artistas que pasarán por este escenario. Aí está María Mendoza, os teclados. O baixo eléctrico, Rafa Morales. Temos a Pepe Silva, a batería. E aquí, a miña dereita, encargado da dirección musical, o tambor brasileiro, se non me equivoco, as guitarras eléctrica, acústica, Sergio Tanús. Un ouro de orquesta, un tuxazo. Pero claro, dentro de todo este despliegue artístico, falta unha modalidade imprescindible, que é a danza. Haberá? Pois claro que vai haber. Ademais, chega da mao de Mumas Club, dirixida por Eva Domínguez, e o espazo de formación artística TICS, dirixido por Patricia Varela. E son precisamente estas rapadas like a woman. I feel like a woman.
¡Qué bonito! Enhorabuena, de verdade, polo vosso traballo. É que se precisades unha cuarta componente, a mí non me importaría chegar a formar parte do vosso grupo, porque me encantastes, a verdade. Bueno, Ourense, detrás de toda comunicadora, de todo sentirse arrombado, e sair diante deste público, como sodes vos, sin sentirse un pouquiño pequeno, porque claro, como vos decía ao principio, eso sempre impón. En esta ocasión, pois, non iba a ser a excepción. E de feito, conto cun equipo de guionistas de verdadeiro luxo. Porque esta tarde estamos aquí para falar, para visibilizar o autismo, para darlle forma, sentido e significado a este termo. Entón, preguntámoslle a varios adolescentes, xoves, adultos que forman parte desa asociación Por Eles TEA, unha serie de preguntas para que nos contestaran dende a súa propia experiencia, dende a súa piel, o que significa o autismo, ou o que podemos facer todos como sociedade para derribar todas esas barreiras, para, bueno, poder solucionar todos eses problemas que eles realmente os viven con moita intensidade. Entón, a primeira pregunta quero vola ler para que reflexionemos tamén sobre isto. Preguntámoslle, que significa para ti ser autista? E dixéronnos, ser autista é quen eu son. Tamén dixeron, para min é ser unha persoa que está soa e que non ten amigos. Outro dos membros da asociación comentounos que ser autista é participar nunha obra de teatro na que non teño guión. Consiste en procesar o mundo dun xeito distinto e vivir as cousas con máis intensidade. E por último, a esta pregunta que parece tan sinxela, dixeron que non saberían explicalo porque sempre foi autista. Non sei cal destas afirmacións foi a que máis vos chegou. Eu creo que algo tan sinxelo, algo que todos precisamos, como ter ese apoio da sociedade, ese abrazo amigo, esa xente que sempre precisamos ao noso lado apoiándonos, creo que tampouco se pide tanto, non? Nesta ocasión. Penso que entre todos, a ver se con esta gala tamén reflexionamos un pouquiño e máis tarde leeremos máis preguntas, pero esta sí que queríamos deixar para comezar. E agora, se vos parece, para adornar este momento cheno de música, quero presentarvos a un artista que chega directamente desde Castellón. Ele é Cerezuela. Bueno, fusiona a súa música pop con folk, que dende os seus inicios alá polo ano 2016 pois dáuselle por experimentar, non? Diferentes estilos de música que o fixeron evolucionar e que ademais o levaron a participar con artistas de renome como por exemplo Santi Fernández de Los Secretos. O que ides escoitar agora é só un aperitivo dese EP que moi prontiño ao longo do 2025 vai a sacar, que está producido por Fran Perea e por Víctor Elías. Espero que vos guste esta actuación. Estou segura de que sí, porque Cerezuela canta Echando a volar. El directo. Voy a despertar
los sueños que veo en mi cama, echando a volar. Son historias de mi alma, de miedos y dramas y alguna verdad. Ya me cansé de respirar el mismo aire cada día. Espérenme en el mismo lugar, porque yo voy a la deriva. Y es que estamos en el tiempo, recuperando las señales. No me importa el dinero, sigo mi vida como puedo. Que no estoy contando todo, pero no importa cómo lo creo. Pero no importa cómo lo creo. Viento que sopla en la cara, despierta mi alma y me hace pensar que es el amor el que todo lo puede, que tenga tu vida lo mismo que yo. Ya me cansé de respirar el mismo aire cada día. Espero en el lugar, porque yo voy a la vida. Es que estoy diciendo males, recuperando las señales. No me importa el primero, sigo mi vida como puedo. Sé que no estoy contando todo, pero no importa cómo lo creo. Pero no importa cómo lo creo. Recuperando las señales, no me importa lo efímero, sigo mi vida como puedo. Sé que no estoy contando todo, pero no importa. Es que estoy haciendo males, recuperando las señales. No me importa lo efímero, sigo mi vida como puedo. Sé que no estoy contando todo, pero no importa cómo lo creo. Pero no importa. Voy a despertar los sueños que me hago en mi cama, echando a volar. Muchas gracias. Ai, que non sabía cando saír. Aplauso para Venezuela. Estaré aquí, que non sabía se para diante para atrás, non pasa nada. Cousas do directo. Aí o temos dende Castellón, aquí directo a Ourense, para poñer tamén ese grao de area nesta causa solidaria, actuando para este gran público ourensán na terceira edición da Gala Solidaria por el este. A Venezuela, non marches moi lonxe, que despois tes outra intervención, despois queremos escoitar. E como vos dixen ao principio, esta gala está repleta de sorpresas, pero tamén de agasallos. E si, agora imos facer un sorteo. Que vos parece? Apetece vos participar? Sí? Xa están aí, xa me están apuntando que teñen os seus folletos preparados. Eu sempre quixen facer un sorteo. Estou cumprindo un dos meus grandes desexos. Eu de pequena quería ser a rapaza do telecupón, non cheguei aí, pero de verdade que me encanta que Rebeca me dixera: vas ser ti a que saque os números a mau inocente. Ai, mi madriña, non sei o que vou facer, pero bueno, vamos a intentar. Todos os aquí presentes tendes un folleto cun número por detrás. A min vanme dar aquí última tecnoloxía, espero sabela
furrular con ela un iPad, malo será, non? Esperamos, non pasa nada. Todos os participantes tendes ese número, imos a dar 5, que son os premios, e non tendes que subir aquí ao escenario, vale? Non vos preocupedes que non vos imos facer pasar ese mal trago. O que sí que vos teño que decir é que o remate da gala presentades vos co voso folleto, co voso número, no hall da entrada, onde está o estante por el Estea, e xa vos dan este agasallo, vale? E que temos? Pois mirade, 2 bonos en Rochol, temos 2 circuitos termais en Allariz, unha estancia en Mondariz. Bueno, que máis podemos pedir? Imos co primeiro número? Pois veña, moitísima sorte a todos. Comezamos co bono de limpieza facial e peiteado en Rochol. Moita sorte! O número premiado é o 330. Está por aí o 330? Bueno, que te van poñer de guapo. O peiteado non sei, pero o bono facial igual sí. Igual sí que podes aproveitar. Bueno, e senón, que te acompañe outra persoa. Espero que disfrutes. Para ti solo. Fas ben, meu fillo, que tamén tiveche la sorte. Pois aí está o número 330. E imos agora co segundo, a ver quen é o afortunado ou afortunada que leva para casa un masaxe corporal e facial tamén en Rochol. O número é o... Ai... Espera, non me entendo coa tecnoloxía. O... 238. Onde está o 238? Aí temos o 238. Noraboa, que ganaches un bono de masaxe corporal e facial en Rochol. Como te chamas? Rosa, pois moitísimas felicidades, Rosa. Damoslle un forte aplauso a esta gañadora. Xa sabedes, o remate, colledelo o voso premio. E agora, imos con 2 circuitos termais no Vila de Allariz. Temos por aí a 97. Moitísimas felicidades. Non precisarás dunha amiga, non? Que te acompañe. Din a do lado, xa ten amiga. Que o disfrutes. E imos agora co segundo, porque aquí hai 2 circuitos no Vila Termal de Allariz. E vai pro número 612. 612? Temos o número 612 na sala? Se non está, avisádeme que facemos outro sorteo. Non o temos? Claro, como non vos tocou, decidesme outra. A ver, 612 a unha, as dúas, 612. Non está moi repartida, está todo por esta zona. Temos aí o 358, sí? Sí? Genial, pois bravo, un aplauso, claro que sí. Moitísimos parabéns. E rematamos co último premio, a ver se vai un pouco máis repartido por esta zona, ou que? Unha estancia no Hotel Balneario Mondariz, donado por La Región. Vamos alá, moita sorte. Último número, o premiado é o 337. Número 337. Non está? Non me fagade a faena, que eu desde aquí non vexo moi ben. Número 337. Queres unha estancia no Hotel Balneario Mondariz donado por La Región, sí ou non? Non o quere? Dirección, repetimos. Veña, pois o número 337 dis que non está. Despois non me rifedes, Veña, vamos alá. Pois sorte pro seguinte. 630. Tampouco está o 630? Bueno, estamos dicindo polo pinganillo que se non está o 630, a presentadora, non? Vai o... Non? Non, bueno, vale. Eu intentei, non. Tiña que intentalo, que lle vou facer, non pasa nada. Queremos que ese premio sexa para vostedes. Se non está o 630, non está? Pois a terceira vai a vencida.
Este premio vai pro 434. Temos aí o 434, Fondo Sur, aplauso para esa premiada. A isto lle chamo eu ter sorte, Parece que o premio iba para ela, pero segurísimo, porque a terceira vai a vencida. Como vos comentei a todos, a saída ao remate desta gala, pasadesvos por o stand de Porel Estea, que está situado no hall principal, presentades o vosso folleto, o voso número, e despois somente queda gozar. É un xeito de agradecervos, de verdade, agasallarvos un pouquiño do que vos nos estades dando esta tarde coa vosa presencia. Moitísimas gracias e que o disfrutedes, de verdade. E bueno, agora, se vos parece, eu voume retirar e vouvos presentar a varios dos artistas que van ir pasando por este escenario, porque imos transformar esta gala solidaria nun concerto. Por aquí van pasar Elsa Borbujo e Maite Iglesias con un mastrupe, o sea, un tribal americano, tamén o coro infantil Repenica, de verdade, tan bonita esta actuación, e o coro en armonía. Tamén estará Ana González da Academia Drop e rematarán Sergio Tanos e o Orfeón do Carballiño. Así que, Ourense, Auditorio Municipal, disfruten deste concerto. Sei que tes nos ollos, que se me miras e matas. Matasme se pra min ris, matasme cando me falas. Matasme se pra min ris, matasme cando me falas. Meus ollos choran por verte, meu corazón por amarte, meus pés por chegar aquí, por abrazarte, meus pés por chegar aquí, mis brazos por abrazarte. Deseaba de tener 30 días cada mes, cada semana un día, en cada día una vez. Deseaba de tener 30 días cada mes. Esos soñiños azuis, e de agora reparei, se reparara máis cedo, non amaba quen amei. Se reparara máis cedo, non amaba quen amei. Ai de mí que xa non podo cantar esta cantiguilla, din que o amor é tan cego que non sabe de malicia. Durante os primeiros anos todo é rosas sen espiñas. Deseaba de te ver 30 días cada mes, cada semana un día, en cada día una vez. Deseaba de te ver 30 días cada mes, cada semana un día, en cada día una vez.
tanta plena união, integração na vida dos sonhos, da alma, da visão, num breve leve entrelaçar de mãos. A distância já não pode ir mais romper os laços dessa comunhão. Momentos de pura emoção, momentos que nos fazem rir, momentos de unir corações, momentos de sair das prisões, momentos de absorver a paz, momentos de deixar-se expandir, momentos que não voltam mais, momentos que ainda estão por vir, momentos que não voltam mais, momentos que ainda estão por vir. Momentos de riqueza, momentos que não voltam mais, momentos que te demoram o coração, momentos de unir sua razão, a ilusão, o despertar da plena união, integração da vida dos sonhos, da alma, da vida, num breve entrelaçar de mãos. A distância já não pode ir mais romper os laços desta comunhão. Momentos de pura emoção, momentos que nos fazem rir, momentos de unir corações, momentos de sair das prisões, momentos de absorver a paz, momentos de deixar-se expandir, momentos que não voltam mais, momentos que ainda estão por vir, momentos que não voltam mais, momentos que ainda estão por vir. Maravillosos, moitísimas felicidades, de verdad. Que ben o fan, que gusto da estar aquí esta tarde no Auditorio Municipal de Ourense. Eu tiña moitísimas ganas de que estuviera aquí, por favor, pero sodes os absolutos protagonistas dos próximos minutos musicais. Todo listo? Sí? Pues sí, y muchas gracias. Pois esta actuación de Sergio Camus e de Lucía, xente de festa, que disfruten. Se sube a su techo
Non me dabas unha vara, non tiñas atrevemento. You are que a veces me duele, a veces la molisera será recoge la rosa, sin abana la roseira. Baila así, ay morena, baila que non hai po nin area, non hai po nin area ni nada, baila así miña nena durada. Si o mar tivera barandas, e até ver o Brasil, mas como o mar não me segue, meu amor por mentira. Baila así, ay morena, baila que non hai po nin area, non hai po nin area ni nada, baila así miña nena durada. Voada la despedida, por riba dun pau de xesta, e aquí está boa xente, en Ourense a xente da festa. Baila así, ay morena, baila que non hai po nin area, non hai po nin area ni nada, baila así miña nena durada, baila
entre as escumadas ondas, atraída por un ronsel, un veleiro mercantil. Ainda que nada esperaba, daquel triste mariñeiro, certo era non había lugar me toca non ir. Que desaparecen onde nacen los cantares, as velas, y los hombres nunca podrán llegar. Ainda que o primeiro canto, un canto desafinado, Tornou a súa cama fría un gran cantarón de luz. Debe regresar antes de que desaparezcan las estrellas, donde nacen los cantares, las serenas, y los hombres nunca podrán llegar. Llegó como un sueño entre las escumadas ondas, donde nacen los cantares, las serenas, y los hombres nunca podrán llegar. Como un sueño la llegó, como un sueño la llegó, como un sueño la llegó. Say, word of my soul, sister, let me hear you flow, sister. Hey, sister, go, sister, soul, sister, slow, sister. Hey, sister, go, sister, soul, sister, go, sister. Give them out loud on your own, wanna lose. It's starting, it's now on the street. She said, hello, hey, Joe, you wanna give it a go? Oh, easy, easy, yeah, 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 yeah. Easy, easy, yeah, yeah, here. Walk your chocolate, yeah, yeah.
chocolate, Creole lady marmalade. Pero que foi todo isto? Que barbaridade. Noraboa, de verdade. A mí se me dixeron que a esta gala viña o mellor de cada casa. Pero non me esperaba que houbera tantísimo talento. Felicidades a todos. Aquí en riba deste escenario estiveron Manu Díaz, Academia Drop, Mumas Trup coa súa danza polinesia, Alba, Ángela Graña e Ari Pérez. E, por suposto, teño que tamén darlle as gracias a Cerezuela, que é un de Castellón que veu aquí ata Ourense a cantar na nosa lingua, en galego. Sodes todos e todas de verdad maravillosos. Que bonito. Hermoso, de verdade. E teño que ler, ademais, agora unha terceira rolda de preguntas. Gústame como está soando esa musiquiña de Sergio Tano. Si queres podes acompañarme, porque, como vos comentaba antes, teño outra pregunta máis que lle fixemos. Volver a los 17, después de vivir un siglo, es como descifrar signos, sin ser sabio competente, volver a ser de repente, tan frágil como un segundo, volver a sentir profundo, como un niño frente a Dios. Eso es lo que siento yo. Paso retrocedido cuando el deseo desavanza, el arco de las alianzas ha penetrado en mi nido con todo su colorido, se ha paseado por mis venas y hasta la dura cadena con que nos ata el destino es como un diamante fino que aluma
extraño pensamiento, todo lo cambia el momento. Cuando un mago condescendiente no sabe dulcemente de rencores y violencias, solo el amor con su ciencia nos vuelve tan inocentes. Se va enredando como el mercurio la hiedra, y va brotando como el mosquito en la tierra, como el mosquito en la tierra, sí, sí, sí. Se va enredando como el mercurio la hiedra, y va brotando como el mosquito en la tierra, como el mosquito en la tierra, sí, sí, sí. El amor es torbellino de pureza original, hasta el feroz animal susurra su dulce trino. Tierra de peregrinos, libera a los prisioneros, el amor con su esmero al viejo lo vuelve un niño. Y el nano solo el cariño lo vuelve puro y sincero. De par en par la ventana se abrió como por encanto, entró el amor con su manto, como una tibia mañana, sobre su media cara, y solo traer así, volando cual serafín, al cielo de tus paredes, mis años de mis dientes los convirtió en querubín. Se va enredando como el mercurio la hiedra, y va brotando como el mosquito en la tierra, como el mosquito en la tierra, sí, sí, sí. Se va enredando como el mercurio la hiedra, y va brotando como el mosquito en la tierra, como el mosquito en la tierra, sí, sí, sí. Se va enredando como el mercurio la hiedra, y va brotando como el mosquito en la tierra, como el mosquito en la tierra, sí, sí, sí. Se va enredando como el mercurio la hiedra, y va brotando como el mosquito en la tierra. Robledo, benvidos, moi boas tardes. Tendes algo que contarlle ao vosso público, non? Non sei se hai un micrófono por aí, un par deles para Eva, para David, por aquí. Perfecto. Bueno, pues como acabades de ver no vídeo, queríamos facer público esta tarde o nomeamento do Grupo Coren como socio colaborador da asociación, xa que a asociación leva desde o ano 2018, desde marzo de 2018, a súa andadura, o seu camiño, empezou no 18 e todos estes anos levamos colaborando entre nós co Grupo Coren, que sigamos colaborando nun futuro, que bueno, estamos encantados, como representante da asociación, representante das familias, queríamos facer entrega dunha distinción por esta colaboración. Bueno, buenas noches.
quiero expresar mi más sincero agradecimiento por parte del Grupo Coren al honor que supone este reconocimiento de ser un colaborador de la Asociación Por el Estea. Este reconocimiento es el resultado de una promesa que realizó nuestro presidente, don Manuel Gómez Franquera, en el año 2019. Pero también es el resultado de su dedicación, de su pasión y de todos los momentos emotivos que nos habéis hecho vivir. Tengo que decir y aprovechar esta ocasión para decir que este camino que estamos recorriendo juntos lo vamos a hacer con más energía y determinación. Y por último, no me tengo que olvidar de los colaboradores que tenemos dentro del grupo que han estado colaborando durante estos 6 años. Algunos de ellos que están aquí presentes, que han puesto mucho esfuerzo, dedicación, profesionalidad y, cómo no, a la organización y colaboración de esta tercera gala de solidaria de Por el Estea. Muchas gracias a todos. Moitísimas gracias, David Robledo e Eva Guzmán, pola vosa intervención. Eu un pouco máis podo aportar, un pouco máis podo dicir, xa o dixeron eles todo. Gracias a todos vos tamén por estar aquí e poñer a vosa aportación, o voso grau de area. E como un pouco máis podo dicir eu, casi mellor vos deixo coa solidaridade, pero en forma de agasallo musical. Que vos parece? Ademais, chega da mão de Borja Quintela, Marta Bravo e o Coro Repenica.
maravilloso, de verdade. Marta, despois dime que é o que teño que facer para formar parte do coro Repenica. Ti xa formas parte, cando queiras. Perfecto. Ensayamos os mércores ás 8:30, por se alguén me interesa. Vai me interesar a mí. Despois falamos, Bueno, este é o momento dos agradecementos. Quero comezar cos meus. De verdade, que para mí foi unha honra presentar esta terceira edición da Gala Solidaria por el Estea. Moitísimas gracias por convidarme a formar parte dela. Foi un inmenso placer. A estas dúas mulleres nomeínas ao principio, pero habería que nomealas 20 veces máis se fixera falta, porque se este ano novamente se fixo realidade esta edición e gracias ao seu traballo e a súa ilusión que depositan durante moitas semanas, durante moitos meses para que isto saia ben. E ademais quero que me acompañen ao escenario, que me sinto un pouco soa. María Dolores Losada, Rebeca Iglesias, por favor, vinte por aquí, vicepresidenta e vocal da Asociación por el Estea. Rebeca, vente. María Dolores, aquí está. Aquí está. Dios mío, Santa Lucía me conserva vista, que non te vía. Vente por aquí, por favor. Vente para o centro do escenario. E non sei, precisades algún micro, verdade? Tendes, vale. Rebeca ten o micro. Pois este é o vosso momento. Boas tardes a todos. Como estades pasando? Espero que polo menos a metade do ben que o pasei eu, porque menudo espectáculo que vimos aquí, Mirade, estas galas solidarias, que esta xa é a nosa terceira edición, naceron ca idea de compartir con todos os ourensáns pois algunhas pinceladas de como é a realidade das persoas autistas. Nesta edición decidimos que as persoas autistas tomaran elas a palabra e así nos diriximos pois a mozos, a nenos máis maiores da nosa asociación e a persoas adultas. Teño que confesar que as súas respostas me fixeron pensar un pouquiño, reflexionar, porque en certo modo tamén me sorprenderon. Entonces, o que eu quixera pedirvos a todos como sociedade é que intentemos facer realidade esas peticións que nos fixeron. En realidade é o que pedimos todos pedimos o mesmo, un pouquiño de respeto, un pouco de tolerancia e poder ser quen somos de verdad sin que nos xulguen. Entonces, pídovos a vosa colaboración para facer desta sociedade un lugar máis cómodo para todas as persoas, e as administracións públicas, por favor, que nos apoyen para poder proporcionar os apoios individualizados, personalizados que estas persoas autistas necesitan para poder participar da sociedade e poñer o seu gran de area. Eles teñen as súas opinións, teñen dereito a expresalas e na nosa man está a oportunidade de darlle as ferramentas para facelo. Así que, por favor, esa é a nosa petición. E agora sí que me gustaría dar as grazas, porque para reunir a toda esta xente aquí, a todos vos, levamos moitos meses traballando. Entonces, o primeiro agradecemento que quería facer é a todos os que estades aí sentados nesas butacas, porque sen vos non poderíamos seguir facendo estas galas solidarias. Entonces, moitas grazas a vos. Por favor, seguide vendo a vernos, seguide compartindo con nós estes ratos e moitos outros. Un aplauso, por favor, para este público. Tamén me gustaría dar as grazas a todos os colaboradores que temos. Empezando polo Concello de Ourense, que nos cede este marco tan maravilloso para poder lucir os nosos artistas. Pero non só o Concello de Ourense,
detrás desta gala, para facela realidade, hai un montón de colaboradores, empresas e tamén institucións. Non nos vou a nomear a todos porque ustedes aí detrás no vídeo, e porque igual me olvido algún e non quixera que eso fores. Pero sen eles non sería posible, así que moitas grazas por apoiarnos e seguide apoiándonos no futuro. Un aplauso para eles. A parte dos colaboradores, tamén quería dar as grazas ás institucións que hoxe nos acompañades aquí, nesta tarde. Non só nos acompañades nesta tarde, tamén nos acompañades no noso día a día, porque a nosa asociación non pode funcionar, non pode facer todo o que queremos sin o apoio das institucións. Entonces, grazas ao Concello de Ourense, grazas á Diputación Provincial, grazas á Delegación Territorial da Xunta de Galicia, grazas aos membros do Parlamento de Galicia que tamén nos acompañan, grazas ao señor subdelegado por apoiarnos esta tarde e grazas ao señor Rubén Pérez por vir desde Madrid a acompañarnos tal como nos prometeu fai xa algún tempo. Entonces, seguide apoiándonos porque necesitamos o voso apoio incondicional para poder levar adiante os nosos soños e os nosos proxectos. Grazas. Para terminar con estos agradecementos, quero dar as grazas a todos os artistas que pasaron por este escenario, todos de forma altruista, todos poñendo o seu tempo, o seu esforzo durante moitas semanas e aquí vistes todos o gran talento que teñen. Tamén a todos os amigos que imos recollendo por o camiño, a Garda Civil de Ourense, que leva xa algún tempo camiñando con nós, a Cerezuela, que tamén o encontramos no camiño e sigue con nós, e así a moitos máis. Entonces, todos eles son, de verdad, xa parte do noso corazón, porque traballan moitísimo para darnos esta oportunidade a todos. Así que pido vos o aplauso máis grande para eles por ese esforzo enorme. Si vos parece, encontramos donde anda a nosa Uxía. Uxía, por favor, ven a acompañarnos. Ven, ven. Esta tamén é unha deses amigos que nos encontramos polo camiño. En realidade, desde a primeira gala, que xa nos empezou a apoiar, pero este ano tivemos a sorte de poder contar con ela no escenario. Entonces, que sepades que este é outro tesouro que encontramos. Bueno, desde la Asociación por el ESPEA y todas las familias que formamos parte de ella, te queremos dar las gracias. Te queremos dar las gracias por participar. Por participar de manera altruista en esta gala. Queremos agradecerte especialmente que participaras como madriña da nosa terceiro evento e, sobre todo, gracias, Uxía, polo fácil que non lo puxeches todo, por o sencillo que o puxeches. Vou a recordarlle aquí a todo o público que ven desde Dublín, con lo cual me parece que el esfuerzo es inmensamente mayor, y yo creo que hay que darle un fuertísimo aplauso, que se rompa el auditorio porque lo merece. Muchísimas gracias, de verdad, estoy emocionadísima.
sobre todo porque creo que este é un acto máis que necesario. Noraboa de verdade a asociación. Estarei convosco sempre por pertiño, diante, detrás ou como sexa, e además os fixeros todo tan bonito, tan fermoso. Eu estou sempre pensando que este mundo ten que ser de outra maneira e demasiado, estamos nun mundo moi escuro e temos que poñerlle luz, e a luz é a diversidade, a luz é o respeto, a luz é o amor que lle poñedes e que poñemos nos a todas as persoas diversas. Moitas gracias. De verdade, tamén por darlle visibilidade a esta causa. Estamos todo o tempo falando de terceira edición. Claro, porque a presente, non? A do 2025, pero rapazas, confesade, xa estamos pensando nunha cuarta, non? Sí, pero non contes nada que de momento... Vale. Todo secreto. Aquí ninguén dixo nada. Pero unha cousiña, porque estamos aquí, eu xa dixen ao principio que había moitísimas sorpresas, e agradecemoslle e brindamos o noso cariño a Uxía como ben merece, pero tanto Rebeca como María Dolores tamén lle teñen que agradecer a alguén que ademais eu quero moitísimo. Estudiei con ela no conservatorio, a nosa amizade perdura nos anos. Marta Bravo, por favor, ven para aquí, que eres tú a persoa que queremos a para aquí, porque todas, especialmente Rebeca e María Dolores, se queren agradecer o teu traballo, que non é pouco, para que isto funcione con tantos alumnos, con tantos artistas e cantantes, non é doado, así que moitas gracias. É que vou a dicir unha cousa, antes de que fale Marta, recupera, alienta. Cada gala supón empezar a traballar alá polo mes de outubro. Polo mes de outubro facemos as primeiras ideas, aí pensamos. E logo Marta, pois, pon esa cabeciña a pensar e prepara todo o demais, pero son días e días, semanas e semanas. Entonces, nos non podemos máis que agradecerlle moitísimo ese traballo, que vos vou decir, que nos queremos como se fora unha máis da nosa familia. Así que, Marta, aplauso para Marta. Non contaba con este agasallo, Marta, pillouna completamente por sorpresa. Claro, pero aí está a emoción tamén, que se ten que subir ao escenario e recibir un agasallo que non dá aberto. Non pasa nada, temos tempo. Bueno, acabamos de meter fina. Bueno, esto es lo que ve, ¡Qué bonito! Merécelo todo, Marta. É que esta gala é todo emoción, de verdade. E precisamente con esta emoción, non sei se queres decirle algo ás compañeiras. Pois sí. A verdade é que para min traballar a vosso lado é como a non traballar, ainda que sabemos que isto agota. Pero estamos felices de agotarnos un ano máis. Esperamos poder facer isto moitísimo máis tempo. Eu poño a cabeza a funcionar, como din, pero é que se non houvese un montón de xente tola como a min que se une a todo isto, pois non faríamos nada. E creo que bueno, que xa vistes un pouco que a super mega banda que trouxemos fai non moi fácil, porque isto non pode sonar así sen esta super banda. O alumnado do Estudio de Perica creo que quedou claro que é un alumnado de altura. O de TICS, o de MUMAS, o Orfeón do Corballiño, que me fai unha ilusión que non vexades que estén aquí porque estuve 10 anos neste coro. O coro en armonía tamén, que son os que despois van ir por cen, non se chama grandes. Estou super encantada do equipo que facemos sempre. Pero o meu favorito é Tito. Tito é este pedazo técnico de sonido que está ali escondido, pero Tito vas librar.
É unha pasada traballar con el, é facilísimo comunicarse con el, é que cho dá, todo o que lle pides dacho. Isto sin un equipo tan grande non se fai, aínda que sexamos tres colgadas que non saben onde se meten e sacan adiante isto, pero é gracias a todo o equipo. E a xente como a ti, Uxía, que desinteresadamente está aquí con todo o amor do mundo e facéndonos moi felices, pero de verdad, porque non te imaginas a ilusión que nos facía que viñeras. Gracias, moitísimas Gracias a ti. Pois estas tres colgadas, como dixo Marta, de verdad que fixeron un traballo excepcional. Moitísimas gracias por todo, gracias pola parte que me toca, por convidarme, gracias, Uxía, por estar aquí. A todos vostedes, moitísimas gracias por ternos acompañado nesta tarde solidaria. E non sei, despedirse así é un pouco frío. Como podemos marchar? Con música? Cantamos. Cantamos? Pero todo Veña, mundo, perfecto. todo mundo, Pois todo o mundo, suben todos os artistas, non? Que participaron despois, vale. Pois mira, ímonos despedir coa canción Nun mar azul. Se non me equivoco, que ademais é un tema que pretende visibilizar o autismo como unha realidade máis, utiliza o mar como simbolismo dun mundo no que todas as persoas teñen dereito a ser e estar. E aínda que antes dixeron que en segredo e coa boca pequena, Ourense, queridos veciños, queridas veciñas, agardamosvos na cuarta edición, Ata 2026. Moitísimas gracias por estar aquí. Boas tardes. Por certo, esta super canción con este coro Orfeón do Carballiño a coro Repenica vai estar dirixida por Cristian Casas. Super pianista tamén, por certo. Esta canción, Nun mar azul, xa... Esta non é outro, hai está composta pola... Bueno, a letra é da miña irmá Raquel, que ten un fillo con Tea, e a música da miña irmá Chus, que é a mamá de Rui, a Rui de María Fumasa, o noso maquinista. Así que para mí ten un significado especial cantárbola hoxe, con todo o que significa para nós como familia, para a familia María Fumasa, pero tamén para esta asociación que me acolleu como se fose da familia. Así que felices de poder cantarvos iso, xa atentas e atentos á letra, porque di moitas cousas e moitas grazas a este elenco maravilloso de artistas. Un aplauso outra vez. Veces de botas toles, veces no mesmo mar, imos buscando as ondas cara ao mesmo lugar, un mundo de ilusión onde poder soñar, un belo mar azul para nos mediar, e poder sentir, poder expresar novas formas de ver, outro xeito de estar, e xuntas descubrir, xuntos celebrar novos tons de cor fluindo neste mar. La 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 la, li la li la li la, la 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 la, la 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 la, li la li la li la, la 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 la. Picos de bocas flores y las perlas no hay, en novas armonías para o mesmo cantar, giramos
noches, rompendo a ringlea da uniformidade. Mirainas que rochan milleres de historias, signos que falan na lingua das ondas, rindo ben alto cos brazos abertos, ás veces moi mirados, ás veces sinqueros, cantando e bailando no arco da vela, subindo e baixando, pintando na area. Muchas gracias, qué maravilla sodes. 1000 primaveras máis para a gala por el Estea. Moitísimas gracias, Ourense. Ata o ano que ven, vémonos na cuarta edición desta Gala Solidaria. Gracias.